O Salón de Plenos de Cambados converteuse nunha sorte de embaixada mallorquina. O Concello acolleu a entrega de galardóns ás adegas premiadas na Festa do Albariño que se celebra dende hai 21 anos en Mallorca. Ya sabéis que en Mallorca este año, en Baleares, hemos recibido casi 14 millones de turistas, la mayor parte de Centro Europa. Eso para el Albariño es importantísimo, puesto que es una promoción en vivo y en directo, que durante años se fue haciendo con, a veces, muy pocos medios y con el esfuerzo de muchísima gente. Este hoteleiro galego afincado en Palma foi o seu impulsor, pero a súa proposta rapidamente atopou resposta en Galicia e dende Cambados sumáronse a esta oportunidade para seguir promocionando o seu rei dos brancos. Moi gratificante ver como as adegas comprenden que é necesaria as promocións, comprenden que é necesario un apoio neste campo e que colaboran todos os anos. Polo tanto, sin o apoio das adegas é moi difícil facer este tipo de eventos. E logo, por outra parte, ali temos o apoio tamén do sector mallorquín que nos apoia con Antonio Seijas á cabeza, a Casa de Galicia, a Escola de Hostelería, a Universidade de Baleares, en fin, toda unha serie de institucións que de alguna maneira están detrás e que son as que fan posible que se desarrolle este evento. Con este impulso, cada mes de maio son máis as adegas que envían a súa representación a Mallorca. Nesta edición foron 40 as participantes, pero a cata situou no primeiro posto o viño Manuel de Amaro, de Señorío de Rubiós. Palma de Mallorca e sobre todo as illas, digamos que son moi difíciles, aínda que parezca de que ali se venden blancos a mansalva, si é moi de blancos, pero son illas que con que non vayas de alguén da man é moi difícil introducir, digamos que produtos, o cual nós non é a primeira vez que quedamos entre os 3 primeiros, varias veces primeiros, digamos que a nivel de repercusión de prensa, de sommeliers, ela afortunadamente consigue unha convocatoria que a veces non as consiguen institucións moi potentes, de prensa, de hosteleros, de asociacións, digamos que un certamen perfecto para dar a conocer os teus caldos. O sea, nós non seríamos nadie en Palma de Mallorca, reconozco, se non fora por estas axudas. Finca Garavelos e Condes de Albarei completan o podio dos primeiros clasificados. Entre as 10 máis puntuadas aparecen nomes moi coñecidos dentro da denominación de orixe Rías Baixas, como Lagarda Cachada, Pedralonga, Paco e Lola ou Bouza de Carril. Un pouquiño, unha mostra, era un reconocemento, que os esforzos que estamos facendo, tanto empezando dende os nosos viticultores, que o esforzo de campo de todo o ano, que se ve o que un pouquiño no valor, nas características do noso produto. Esa é a primeira peza, unha peza fundamental, o que é a uva dos nosos cooperativistas, dos nosos viticultores, e un pouquiño, despois eso vai todo enlazado cos seguintes procesos de elaboración do viño, o mimo que se lle transmite, o carácter que nos queremos transmitir o que os nosos viños. A verdade que isto é un reconocemento a todo este traballo de todo o equipo técnico, de todos os viticultores que temos. Nós xa levamos moitos anos mandando viño a Mallorca, indo a estes certames, e vexo que é un sitio moi importante. Eu fui un dos primeiros da parte de Rocío Hacha, que foi a promotora, e lle exigín eu porque había moitas bodegas que se cerraban e que non querían participar. Dixen que nós tiñamos que abrir o mundo se queríamos abrir mercado e vender, e agora estáse dando resultados, agora vese que é unha maravilla. Estes galardóns son da 21ª edición da Festa do Albariño de Mallorca, pero Cambados xa ten a cabeza posta na 22ª. Non en van, esta cita é un importante escaparate para as adegas que ven a conquista da illa como o primeiro paso cara ao resto de Europa. E onde pasan distribuidores, hosteleros, restauradores, importadores, exportadores, moitísimas persoas que que están interesadas no viño albariño. Cada vez se vende máis viño albariño nas Islas Baleares e ali é un mercado interesante e hai que aproveitar esa promoción que fai aí Antonio Seijas e que está todos os anos colaborando e que lle queremos agradecer e animalo tamén a que siga nos vindeiras edicións traballando non só promocionando o albariño, que sí, sino tamén promocionando toda a gastronomía da comarca do Salnés.